Porque eu era pequeno, iba xogar cos maiores ali á feira, e eu queria ser xa como eles. Eu queria quitar o balón, a xa dábame un colazo, a tirábame lo detrás, e dicía, porque non podía ser algún mes para como a can, a idea que me perdón. Había esses pensamentos de infantiles, que sei. E despois, se desi, sempre pensei de conseguir un traballo para ajudar a meus pais. Iso sí, tamén empecé a dicerlo, eh?